día tan especial con nosotros. Gracias, Francisco González, por apoyar a Cultura desde el Centro Cultural Mazos Balcarce, concretamente por dejarnos este espacio maravilloso para mostrar la obra de Marita. Estoy contenta y orgullosa hoy por dos motivos, bueno, por varios motivos. O primero, porque a pesar de haber caído en la rúa y en el hospital en ambulancia, conseguiré estar aquí acompañando a Marita, disfrutando la inauguración. Eso es una escordadura, nada grande. Estoy también muy feliz por ver que el trabajo de estos meses culminó en un proyecto tan potente y hermoso que colma todas las expectativas. Marita no es solo un artista, y de lo comprobar ahora cuando vos falla, sino que lo sabe de ya, porque casi todos sois amigos de Marita. Marita Carmona es este lugar. Estes óleos, os debuxos e as instalacións que creou ex profeso para este espazo non partiron en dela, son ela. Quero que apreciedes conmigo a grande inventiva desta persoa que, con cada obra, conta unha historia onde cada un de nós somos protagonistas. Estes seres que la crea son entes que forman parte de nós mesmas. Son unha sombra, un malestar, un momento de euforia ou de alegría non mostrada. Son momentos de incerteza ou de segredos íntimos. Son eses momentos en que, esquecéndonos do demais, somos nós, nós de verdade. Esta mostra é un compendio de tres proxectos fiados por un eixo radical. A imaginación como forma de supervivencia. A imaginación que crea pequenas ficcións ao longo para irnos al día. A miña obra preferida desta mostra é aquela que pecha a serie desta parede. Fala das máscaras que poñemos ás veces, que as poñemos non por maldade, pero por necesidade. Gústame que haxa unha escalera. Marita usa moito a arquitectura como canle comunicadora. Hai escaleras, portas, pontes e xanelas. Son o paso da luz que expón a realidade ao mundo das nosas sombras. Ese onde somos máis reales. Tardei en entender que este mundo de sombras non é escuro, que para Marita é clarividente e moitas veces tenue. Ela vai nos contar mellor todo isto, porque se me poño eu non me deixo nada a ela, pero vou vos explicar, iso sí, as tres partes que ten esta exposición. Libro de horas, que dá nome á exposición, esta serie principal que temos aquí. Son obras dos dous últimos anos. A serie que temos en fronte ten 15 anos e chamase Deshoras. É un precedente de libro de horas e están ligadas en temática e en situación. É unha continuación da outra. Por último, é como colaforco unha instalación que transiciona as dúas series. Trátase dun proxecto que ovaciona a poeta estadounidense Emily Dickinson. Unha interpretación visual de poemas, un traballo moi pensado e ensayado que debulla ese espírito salvaxe e libre dunha poeta que apenas saiu da súa casa. Vou deixar aquí, porque agora xa ela vai dar máis luz ás miñas verbas. Antes de acabar, quero vos contar que outro motivo polo que me encontro moi feliz hoxe é porque está aquí David, o seu niño biolóxico Orexe. Está aquí como amabilísimo patrocinador, a quen quero agradecer e animarvos a que lle preguntedes en que consisten as súas viñas. Marita, mil gracias por deixarme entrar no teu próximo.